Hoxe estamos en Abarrela, no concello de Carballedo, e é que o vindeiro sábado 11 de abril vaise celebrar aquí a terceira edición da Festa do Cocido do Porco Celta. Gastronomía, natureza, cultura e tradición popular dunha das zonas máis relevantes do sur da provincia de Lugo. Bueno, Alba, que supón entón esta Festa do Cocido para un concello como Carballedo? Pois principalmente poñer en valor unha raza autóctona como é o porco celta, unha raza autóctona galega, e tamén unha cousa moi importante que é xuntar os veciños alrededor dun prato de cocido de moi alta calidade e desfrutar e botar un conto que ao final é algo moi importante. Bueno, e o cocido de porco celta xa nos quedou claro que vai ser o eixo central. Sí. Pero imos ter máis cousas tamén, non? Sí, este ano como novidade comenzaremos cunha ruta a cabalar o día, logo teremos unha misa e sesión vermú a cargo da Charanga Unión Penosa e pola tarde teremos tamén rutas cabalares e tamén volverá a actuar a Charanga Unión Penosa. Está claro que ademais da gran relevancia gastronómica, esta festa tamén pon en valor a importancia do rural e do produto galego. Isabel, contanos un pouco como xurde Tres Fuciños. Pois Tres Fuciños xurde da necesidade de poder dar suministro de porco celta. Solo traballamos porco celta durante todo o ano. Entonces, por eso, iniciamos con Tres Fuciños ca cooperativa para ter suministro de diferentes criadores e ter suministro de animais. E por que tan importante o porco celta para toda Galicia e en concreto para esta zona? Bueno, pois o porco celta é importante para toda Galicia porque é unha raza autóctona galega, é un animal que limpia moi ben os montes e é unha carne super boa, carne saudable. E de que ten que estar composto un bo cocido de porco celta? A ver. Pois ten que ter cacheira, ten que ter un laconciño, un trociño de panceta, meteremos uns garbanciños, repolos da horta da ruliña, e unha pataquiña, a compañía e a disfrutar ese día. Ben vedes que esta é unha desas festas que non se poden perder. Correcto, estades todos convidados a vir o próximo sábado 11 de abril a Carballedo.